Imos entón coa seguinte charla, co seguinte relatorio, a cargo de Boris Sinojo e Iago Alonso, que veñen da empresa 3 Data. O título é Máis que un mapa, unha solución semiautomatizada para xirar cartografía de hábitats en espazos naturais protegidos. Moitas grazas. Hola a todos, son Boris Sinojo, o meu compañero Iago Alonso falará despois a continuación de min. Imos contarvos un pouco o que fixemos con R para o seguimento e conservación dos hábitats na Unión Europea ou no mundo, non? Nós somos 3 Data, somos unha spin-off da Universidade de Santiago de Compostela, do Campus Terra en Lugo, e traballamos un pouco en desenvolver solucións de seguimento e xestión de recursos naturais relacionados coa biodiversidade ou co agrícola ou forestal, non? Este traballo está englobado dentro dun proxecto Horizonte Europa, que é o Nature First, que está enfocado a xerar ferramentas para mellorar a monitorización da biodiversidade, que é un aspecto que ao final é bastante caro e costoso a nivel de tempo e persoal, no que hai que traballar moito máis para facelo máis accesible con novas tecnoloxías que hai, non? E nós, dentro deste proxecto, tiñamos a encomenda de traballar e intentar automatizar a cartografía de hábitats, que é algo que é moi necesario, porque, temos que conservar este hábitats porque teñen valor de conservación, facer un seguimento deles, e tratar de establecer o seu estatus de conservación para xerar medidas de conservación e mellora dos hábitats, non? Que temos nos que vivimos deles, non? Entón, neste proceso, primeiro quería contextualizar o que é un hábitat dentro do que é o contexto de conservación, non? Trouxen esta definición de Huguet de Villar do 29, que foi un paso importante para esta definición de hábitat, deste lugar xeográfico no que vive un individuo, unha comunidade. E logo trouxen esta outra definición, porque eso foi derivando os ecólogos, biólogos, de hábitats naturais, onde que se inclúe un aspecto interesante desta definición da Directiva Hábitat, que é a Directiva Comunitaria, o Regulamento Europeo que establece a xestión e conservación dos hábitats na Unión Europea, que son estas zonas terrestres ou acuáticas que se diferencian por esa parte biótica ou abiótica, pero que tamén poden ser ou naturais ou seminaturais. É un aspecto interesante este de seminaturais porque inclúen tamén hábitats dos que dependen da actividade humana para a súa conservación, non? Dentro do concepto de hábitat tamén é moi importante establecer a escala, xa que podemos ter hábitats de 2 metros cuadrados, como estas charcas que vedes aí, ou hábitats xa de máis extensión como bosques ou estes bosques de encostas que tamén temos aquí en Galicia, non? Nós o que intentamos é facilitar esta cartografía de hábitats para facer o seu seguimento, incidindo sobre todo nos hábitats protegidos na Unión Europea, que son os que define esta directiva que comentaba eu. Houve unha serie de expertos que definiron cales son os hábitats que merecen ser conservados a nivel da Unión Europea, no contexto europeo, que foron 231, e polo que se definiron despois os espazos protegidos da Rede Natura 2000, que é a rede de espazos protegidos máis grande do mundo. Este é o noso objetivo, non? Pero o problema é que estes hábitats non inclúen todo o territorio dun espazo natural protegido ou de toda a Unión Europea. E para conservar estes hábitats temos que saber que é o que está ao redor deses hábitats tamén. Por lo tanto, temos que ter unha clasificación de hábitats que nos inclúa non só estes hábitats. Os hábitats protegidos, algúns dos exemplos que temos en Galicia, que temos 70, 72, ainda incluso discusións hoxe en día de cales son os hábitats protegidos que temos en Galicia por la Directiva Hábitat, son as nosas carballeiras, que é eso que tedes aí arriba á esquerda, os queirugais húmidos, os soutos, que sería un dos hábitats que depende da actividade humana directamente, ou outro hábitat que depende da actividade humana, que é os prados, que hai diferentes tipos de prados. Estes son prados chamados pobres de segra de baixa altitude, que non é que sexan pobres, que teñen unha riqueza de especies importante, pero teñen unha definición así polo substrato. Estes son exemplos de hábitats que están protegidos. Como vos dicía, necesitamos cartografiar todo o territorio para facer unha xestión do mesmo, facer unha xestión do espazo protegido adecuada aos hábitats protegidos que temos, tamén as especies, evidentemente, que é onde viven as especies.
as especies onde viven non dentro dos hábitats. Entón, usamos unha clasificación que hai europea, que é a clasificación de UNIS, que inclúe máis de 3.000 clases, unha clasificación xerárquica, con isto podemos definir todos os hábitats que están no territorio para logo facer esa cartografía de hábitats da xestión. E facemos logo unha vinculación desa clase UNIS ao hábitat protegido. Pasa que non é tan doado porque nestas clases UNIS non se relacionan directamente un a un unha clase UNIS a un hábitat protegido, senón que pode ser un a varios, ou que pode ser que un hábitat de clase UNIS integre varios hábitats protegidos ou outros tipos diferentes. Non sempre temos unha relación doada, co que isto complica un pouco a parte de cartografía de hábitats. Por exemplo, destes que vimos antes de hábitats de interese comunitario protegidos pola Unión Europea, temos esta correlación cos hábitats de UNIS que teñen unha codificación, esta sí que é xerárquica, de diferentes niveis que van profundizando por tipos de ecosistemas que van pasando a maior detalle, incluso chegando a que están dunha rexión concreta como pode ser Galicia, non? Dentro das clases de UNIS. Incluso un hábitat de interés comunitario, como vedes, aí ten dúas tipos de clases de UNIS que serían nos prados, dependendo das comunidades que teñan. Ben, entón, como tentamos automatizar esta cartografía de hábitats e facelo o máis doada posible? Nos, cando estábamos traballando na universidade, facíamos como bella usanza, pasando o rato cun ordenador, cun sistema de información xeográfica e de logo definindo cales son os contidos deses hábitats, pero hoxe en día, pois, coa inteligencia artificial, a clasificación de imaxes e toda a información que temos, pois, é moito máis doado, non? Entón, neste proxecto que empregamos imaxes de Sentinel, porque están accesibles para todos, cunha frecuencia moi alta de 15 días, incluso a veces por semana. O que pasa que teñen un tamaño de píxel variable, pero de maior resolución é de 10 metros, ainda que pode ser logo de 20 ou 60. Co que diferenciar cousas con este tamaño de píxel xa non é tan doado, non? A dereita desta imaxe tedes unha ortofotografía aérea que xa ten un tamaño de píxel de menos de 25 centímetros, pero vai ter menos información porque non ten tantas bandas do espectro da luz que nos dé a base para poder diferenciar a resposta espectral que ten desa imaxe satélite ou do sensor que estamos tomando, neste caso da luz visible e invisible, e que nos indique que isto é un souto, é dicir castiñeiros, ou isto é unha carballeira, é dicir carballos. E logo, ademais, temos hábitats nos que se mesturan diferentes tipos de especies. Ademais, os soutos en inverno perden folla, co que se tes unha imaxe en inverno non vas poder diferenciar se é un souto, unha carballeira ou outros tipos de hábitats, co que aí empezas a complicarse máis cousas. Ademais, os hábitats non só son condicións físicas, tamén son funcionais, que ten diferentes tipos de especies ou diferentes tipos de funcionamento, co que é bastante complicado facer isto e automatizalo e que cun algoritmo máxico, ainda que sea con deep learning, te saque os hábitats que hai. Ademais que hai moitos tipos diferentes deles, non? E logo temos, por exemplo, os prados, neste caso, que é un prado protegido, non? De un hábitat de interese comunitario, pero como vedes na imaxe non se vai diferenciar dun prado que sexa artificial, que este tratado, entón tens que empezar a integrar coñecemento dese hábitat. Por exemplo, se a partir de certa altitude vas saber que está este hábitat, polo menos podes deducir e logo ver co tratamento que hai se está segado ou non segado, dependendo do ano, se tes información suficiente, que podas integrar nun modelo para diferenciarlo, non? E para que sexa o máis automático posible. Dicimos que é semi-automático porque temos que adestrar e xerar adestramento para adestrar ese algoritmo que nos faga esa clasificación, pero non cun clasificador non é suficiente. Por eso nosa aproximación para facer cartografía de hábitats é xerar un modelo que integre un clasificador que adestramos con áreas de adestramento que collemos no campo, pero logo que integremos outros datos que podemos ter disponibles, ese coñecemento local dos hábitats, do funcionamento, para xerar reglas que nos faciliten iso. E todo iso o integramos nun modelo que logo podemos repetir co tempo, incluso cambiar o algoritmo de inteligencia artificial que usamos para mellorar a clasificación e con moitos datos ao final podamos xerar unha cousa mellor, pero no que nunca se perde ese coñecemento local que é básico dentro da cartografía de hábitats. E agora Iago vai continuar indicándoos. Únicamente dicir que
está todo programado en R. Vale, vou intentar aproveitar o pouco tempo que me deixou Boris para explicar o funcionamento interno da nosa ferramenta. O noso funcionamento interno da ferramenta divídese en 4 grandes bloques. En 4 grandes bloques. O primeiro ten por objetivo crear un modelo de inteligencia artificial. O segundo, integración de información preexistente, información que xa temos de outras fontes de información. O terceiro, integrar novas clases de hábitats a partir de tomas de regras de decisións. E, por último, o bloque de sinalización, empaquetado e exportación de resultados. Primeiro, explicar que todos estes 4 bloques aplícanse a cada unha das nosas unidades de traballo. Nos definimos as nosas unidades de traballo como cada unha das cuadrículas que pertencen a unha malla que interseccionan coa nosa zona de interese. A nosa zona de interese vai ser a zona onde queremos levar a cabo, facer a cartografía de hábitats, non? No marco deste proxecto do Nature First, o que, como empregamos imágenes de Sentinel debido a súa resolución, pois optamos por seleccionar a unha grilla oficial da Axencia Medioambiental Europea que ten 10 km de resolución. Como vemos aquí nesta imaxe, é o caso práctico en Cares Courel, onde vemos os límites en cor negro, pois dos límites do espazo natural protegido, máis as nosas unidades de traballo. Entrando en materia no primeiro bloque, como decía antes, o noso objetivo é entrenar un modelo un algoritmo de inteligencia artificial capaz de, mediante imágenes multiespectrais, crear esa cartografía de hábitats, non? Como trátase un algoritmo de clasificación supervisada, o que necesitamos é unha mostra, uns exemplos polos cales o algoritmo pode atopar dentro das imaxes multiespectrais patróns e comportamentos da reflectividade da luz para cada un dos hábitats que queremos cartografiar. Son estas mostras, estes exemplos, o que nos chamamos áreas de adestramento, que son puntos xeolocalizados que ten adheridos a clase de hábitats, clase UNIS, a que pertenece, que hai nesas coordenadas. Esta rede de áreas de entrenamento, de adestramento, faise con traballos de campo, analizando coñecemento local, máis traballos en gabinete, con fonte de interpretación, moito tempo. Unha vez temos as dúas informacións, os dous datos, podemos entrenar o noso modelo predictivo, que na nosa metodoloxía trátase dun modelo de machine learning, un random forest, que seguramente xa moitos coñecedes. Utilizamos toda a información que nos aporta as imágenes de Sentinel-2, todas as bandas multiespectrais, e incluso ferramentas a crear automáticamente os índices de vegetación que se poden crear a partir de todas estas bandas. Tamén aclarar que, para cada unha das nosas unidades de traballo, que facemos é adestrarse un único random forest para as clases que hai identificadas dentro desa área de adestramento. Unha vez temos o noso algoritmo adestrado, o que facemos é o que ben se coñece neste ámbito de clasificacións de imágenes como unha clasificación Pix-Value, que é utilizar o modelo para determinar a clase EUNIS que hai en cada un dos hábitats para toda a extensión da imaxe. E con isto obtemos o noso primeiro mapa, a nosa primeira cartografía de hábitats, ao que chamamos clasificación bruta con clases EUNIS. Este é o primeiro exemplo, unha clasificación bruta nunha das nosas unidades de traballo. Normalmente, nada máis sair da clasificación como unha clasificación Pix-Value sempre ten un pequeno ruído desalpimentado que solemos eliminar con filtros característicos para isto. Esas son todas as clases EUNIS que pode predecir que foron adestradas para o algoritmo nesta unidade de traballo, nesta celda. O segundo bloque está destinado a integrar información persistente. Entón, como facemos isto? Reclasificando todos os píxeles que intersecan con as capas temáticas que queremos engadir. Por que facemos isto? Uns exemplos claros. Por exemplo, por temas de coherencia espacial. A mellor nos interesa manter coherencia espacial con capas de administración, como pode ser as carreteras, edificacións,
ou zonas pavimentadas, ou a mellor outro motivo pode ser de hábitats que non poden ser a mellor identificados con estas imágenes que estamos utilizando debido a súa resolución, ou mismamente porque é imposible, como pode ser a mellor pois, turberas baixo cobertura arbórea, pois a mellor aproveitamos traballos específicos que se fixeron para ese tipo de hábitats e podemos aproveitalo para meterlo aquí neste procedimento, nesta inclusión de reglas. Bueno, vemos aquí un exemplo. Bueno, isto é todo a clasificación bruta. Vemos un pequeno exemplo no cadrado da esquerda. A clasificación bruta e na dereita como, bueno, pues, aparecerían esas carreteras, as edificacións en cor vermella e a rede fluvial en cor azul. Aproveitamos para engadir todas esas clases novas que engadimos este tipo de reglas pois na lenda final. Bueno, o terceiro bloque xa ven sendo pois, a integración de novas clases e unis, igual que no bloque anterior, pero aquí sí que temos en consideración as prediccións que fixo o algoritmo, o Random Forest, non? Determinamos dous tipos de regras. As primeiras, as que utilizan capas temáticas, que son estas aquí, vemos como exemplo o modelo digital del terreo. Penso que un exemplo vese bastante ben que tipo de reglas son. Nesta regra, o modelo digital de terreo que falle empregarse para determinar que tipo de pasteiro mesófilo hai na nosa unidade de traballo. Entón, pois a regra selecciona todos os píxeles que pertencen á categoría EUNIS de pasteiros mesófilos, E2, e, pois, mediante altitude, pois, determinamos se son pasteiros de baixa montaña ou de alta montaña. Outra regla neste bloque pode ser a determinación dos bosques de ribeira. Entón, pois, seleccionamos todos esos píxeles que o algoritmo determinou que son bosques caducifolios, que empezan pola categoría de EUNIS G1, e analizamos a súa distancia aos cauces do río. Se esa distancia, bueno, pues, se é inferior, pois reclasificamos esos píxeles como bosques de ribera. Bueno, este é o exemplo que estaba falando agora dos pasteiros mesófilos. Bueno, os bosques de ribera vemos aí nos cauces do río como se integran. E por último, bueno, temos bueno, uns exemplos un poquinho máis complexos que debido ao tempo pois casi vou saltar, simplemente pois integrando máis información. A outra tipos de reglas son as que non utilizan capas temáticas. Aquí xa non falamos de píxeles, o que facemos é falar de obxetos, que son agrupacións contigua de píxeles coa mesma clase UNIS, non? E o que facemos é analizar a regla, analizar pois a súa área, a súa forma, a vecindade. Bueno, pois como vemos aí a regla, pois selecciona todos os bosques caducifolios, determina a súa área, bueno, analiza a súa área, se é inferior a menos de media hectárea, pois reclasifica nunha nova categoría. Como falábamos antes, pois añadimos na lenda os novos resultados. Logo, por último, último bloque, pois, empaquetar todos os resultados que obtemos. O noso primeiro resultado é a EUNIS Base Layer, que é, digamos, o mapa que acabamos de fazer agora, depois de aplicar todas as reglas, EUNIS a máximo nivel, a máximo detalle que podemos obter. Logo temos o seguinte produto, que é UNIS nivel 3, que, bueno, pois é como unha disolución de todos os objetos a nivel 3 de UNIS. Por lo tanto, vamos a ter menos polígonos, por onde vai ser máis lixeiro, e o que facemos é, pois, nese produto, agrupar todos os produtos de todas as celdas das nosas unidades de traballo. Decir tamén que, bueno, añadimos a partir disto, creamos unha base de datos que para cada un dos obxetos pois engadimos a propiedades como a superficie, número de polígonos, composición de clases e unis, e incluso podemos tamén pois, volcar información de outras fontes de información, como pode ser, neste caso, poñemos o exemplo das liñas eléctricas, que aportan información de estado de conservación e de amenazas a cada un dos hábitats, que é moi importante para poder, máis adiante, poder hacer informes de estado de conservación dos hábitats, non? Bueno, decir que nesta relación de táboas, en esta base de datos, aparte das clases e unis, tamén facemos unha relación por cada unidade de traballo cos hábitats de interese comunitario que mencionaba antes o compañero Boris. Bueno, nada, que esta ferramenta, pues, dentro do marco do proxecto NaturFirst, aplicamos en diferentes zonas de Europa, bueno, dos nosos field partners dentro do proxecto, en Ucrania, diferentes partes de Rumanía, en Bulgaria. Nada, que toda a ferramenta foi desarrollada en R, que, bueno, que utilizamos un montón de librerías, como debe supoñer, que, bueno, que damos gracias á comunidade de R por todas estas ferramentas. Moitas gracias. Estamos aquí dispostos a calquera pregunta. Perdona polo tempo, que creo que me pasei. Grazas, Iago. Non sei se hai alguma pregunta. Perdón polo tempo. Nada. Alguma pregunta para Boris ou para Iago? Aprovecho yo.
Bueno, gracias porque me pareció una ponencia muy interesante. No controlo mucho del tema, pero me quedó una duda y entiendo que donde tenéis los problemas es con la cartografía que utilizáis por la resolución que tiene, ¿no? Porque no podéis bajar, creo que decíais 10 metros y tal, y que por eso usabais esos puntos o esas zonas de entrenamiento, que entiendo que es trabajo de campo, es decir, es ir allí, geolocalizar y analizar lo que encontréis en ese punto. La pregunta es, ¿habéis pensado a lo mejor en, si no son zonas muy extensas, como antes poníais el ejemplo de Ancares, por ejemplo, de meter una capa mayores cartografiada, yo qué sé, pues con drones o con algo que os permita bajar esa resolución de los 10 metros? Sí, de hecho tenemos trabajos desarrollados. Hemos hecho, dentro del marco del proyecto, no solamente utilizamos imágenes, non solamente empregamos imágenes de Sentinel-2, senón que dentro do marco proxecto tamén fixemos pruebas coa mesma metodoloxía con imágenes de WorldView. Sí que ás veces a mellora da resolución espacial das imágenes, hai que diferenciar aí dentro das imágenes a resolución espacial e a multiespectral, pero sí que pode mellorar na identificación de algúns hábitats. Non sempre é posible, como estábamos falando, puse un exemplo que me parecía bastante claro das turbeiras baixo cobertura arbórea, que aí por moito que fagas, pois tal, pero sí, obviamente, penso que sí, ¿no? que canta mellor resolución espacial teñas, probablemente podes chegar a máis hábitats, identificar máis hábitats. Sí, por complementar, esas imaxes de WorldView que teñen 25 centímetros ou menos de 50 centímetros de tamaño de píxel, as podemos empregar, pero non teñen tanta frecuencia, co que só vas ter unha igual, porque son moi caras ademais. Voar con drones e xenerar tamén o facemos, pero tamén é moi caro, e se queres facelo isto e facer un seguimento non é tan fácil, pero sí que aplicamos o clasificador igualmente con imaxes de moita resolución e gañas, sobre todo en definición, identificar algún hábitat máis, pero sobre todo é moi bo para o xestor, que é a Xunta de Galicia, para definir os permisos máis especificamente os propietarios dos terreos. Con moi alta resolución, como ortofotografía aérea ou WorldView, estas imaxes de moi alta resolución sería o ideal para facer a cartografía de hábitats cada 3 anos, para facer un seguimento e con Sentinel ir unha dinámica de cambios con control de cambios, que tamén o facemos, que se chama máis doado. Gracias.